Exército. Ola parroquia, benvidos e benvidas outra semana máis ao Exército Meque Meque, un programa feito para eses presentadores que se esquecen do tema do programa e teñen que improvisar e vivir ao límite. Para vos vai este programa. Como xa anunciei por completo de que vai ir o programa, eu xa dou paso para adiante. Eu son Carlos Vieito e estou moi, pero que moi ben acompañado por Lidia Veiga. Hola! Deixamos ese tempo para que suban as letras. Xavier! Dios! Non me sale. Non me sale o de Xubi, tío. Pois fastidiate, ten que ser Xubi, sí ou sí. Xubi. Carlos Vieito, Lidia Veiga e Xubi. Claro, obviamente. Pero no, busca pero un apelido. ponlle énfasis, ponlle. Xubi! Dalle. Xubi. Moito mellor. Perfecto. Gústame, Unha boa interpretación. Gústame como queda. Por fin. Pero faltame apelido, Faltame... Por que complemento? Pero é que o complemento, last name. o complemento directo vai sempre que faga algún personaje. O Xubi. Chato. Xubi Spears, Xubi Inspector, Xubi... Como falamos hoxe? Porque quería un micro destor de... Diadema. De diadema. Pois sí. E Como sería, a moverme, nese caso grito e sería todo. Xubi Spears. Fai Xubi unha Spears. demostración de Xubi Spears. Ai, pero poñendo a cantar. Claro. Ai, non me dá vergonza. Ai, que se puxo vergonza. Ai! Pois... Se tiver que unos rótulos aí ca letra, pois me apuntaba. Karaoke, xa o dixen, fazer karaoke. E karaoke aí sí. Eso Unha claramente... quedada de karaoke. Quedada de karaoke. Tocará. Mira, estamos Karaoke. empezando a ser un mítico Por grupo favor. de amigos, amigas que Qué bonito. sempre din de quedar E e nunca quedan. E non quero Ese é moi de amigos. ser isto tamén no meu traballo, vale? Non me apetece. E por encima non nos pagan nin por decir que traballo, por É moi favor. de amigos. Vamos Exacto. centrarnos. Facemos karaoke, facemos quedar meque, pero facémola. Non podemos andar a rastras 3 anos de tempada. Pero Alargando, estás falando de facer karaoke aquí ou karaoke ir a un No, karaoke? ir a un karaoke quedar. Karaoke. Con xente? Karaoke, sí, con xente. Home, sí. Igual que ir a unha festa de empanada con Xente. co Karaoke. exército, co exército, Con co karaoke. karaoke e co exército. Pero eso claramente é vivir ao límite. Totalmente. Improvisar así dun momento para outro, facer cousas que realmente non están esperadas, nin te esperas, como por exemplo cantar a Britney Spears. Son cousas que se viven así. Pero está ben. Se queredes podemos facer unhas preguntas para arrincar así o programa. Así, en quente. En quente, porque Porque estamos en quente, non en De vivir frío. ao límite. Guau, que adrenalina, No, pero fora coins, esta tempada para un pouco dinamizar o que sería o programa de cada semana, gustaríame pues comezar facendemos unhas preguntas para ir crecendo motores e que a xente xa se incorpore. Pero rollo á que tal a temática. semana ou que comichos No, hoxe. no. Preguntas Podía ser. referidas ao tema que imos a tratar en vale. Que cuestión. o tema é... Vivir ao límite. Claro. Aí estás, Carlos. Bien. Claro, por exemplo, unha das cousas que é vivir ao límite, por exemplo, Xavi... Xubi. Perdona, Xubi. Home, se estamos Con aí B ou con V? Con B, non? Con B, con B. Como mascota, ¿no? Claro. Por exemplo, cousas que farías ao límite. Isto está sendo. Cousas que farías ao límite, A ver. Xubi. Por exemplo, que cousa farías tola por amor? Tola por amor. Ui, que Ui, pregunta, non te esperabas, Cajouste, Pero que se unha vez que vivir ao límite. Vivir ao límite, unha tolería así de, por exemplo, a túa muller amada está embarcando ali na lavacolla para marchar. Cruzar toda a P9 e pagando. Sí. Eso é vivir ao límite, tremendamente ao límite. Pero, por exemplo, iso, está a muller da tua vida xa para embarcar na lavacolla, ti realmente queres demostrar que a sigues querendo que non marche para Podo facer como para mentira, New non? Hampton. Podo facer como mentiras un compulsivo, que marchaba e logo collía un plago das escaleiras estas do aeropuerto e ia correndo aí. Aí, bueno, era máis polo fillo, máis que por ela, bueno, por ambos. Sí. Por ela e polo E fillo. aparecía aí nas ventanas. Pero sí, collía aí o couso das escaleiras. E me molaría pilotar un deses, Pero farías Sería a iso túa por amor. excusa perfecta, non? Claro, Para un pouco pilotar así, unha pa desas movidas. Exacto, para justificalo, pois sí. Por amor. Pilotaría unha desas. Unha escaleira de avión, non sei como se chaman ese tipo de pasarela transporte. Pasarela. de avión. Sí, supoño. Esa conachada que eu hasta fai uns anos pensei que iba insertada no propio aeropuerto e non, resulta que claro, son portas que se moven.
Faste madura. Exacto, No cambiaron momento da aí un tua vida pouco. Cambia, claro, a perspectiva. Moi ben, pois é unha moi Como boa, opción, é unha sí. moi boa resposta. Por exemplo, Lidia. Dalle. Por exemplo, cousas de vivir ao límite. Ajá. Por exemplo, seguindo falando de avións, Sí. que farías ti se de repente estás nun avión e alguén lle dá un infarto no medio do avión? Que farías O ti? primeiro que se me ocurre é decir, hai un médico na sala. No, É que obvio. Non vou vivir É ao límite, obvio. non vou intentar solucionar un infarto que eu non controlo. Non te lanzarías a mellor facer un RP destas Unha maniobra de Hemrich e acabar de rematalo? No, E tiven que aprender no definitivamente. ciclo, romperlle aí Definitivamente. o esternón. No. Claro, estás me dicindo que ten un infarto, pero nese momento non sei que ten, a É mellor verdad, porque sei puedo... aventureime a decir un infarto. Claro, Eli xa claro, sabes claro. sempre, Staying Alive ou la Macarena? A mí nese Por os momento... RPMs. No, pero nese 120. momento, si sucede algo así, encantaríame que cundir ao pánico totalmente. Sabes? Xa non dicir hai un médico na sala, sino xa dicir madre mía, hai un virus, ou hai serpientes, a mítica película esta de, Serpientes en el de avión. serpientes no avión. E que o sabes? presidente dos Estados Unidos vai no avión Algo e así. soluciona o problema. Efectivamente, algo dese palo, como a excusa de que suceda algo grave para intentar magnificar o asunto. Bueno, E iso que ben. cateei, cateei na USC esta asignatura, polo que me contaron. Pero... Como fía coas nosas redes, Lidia. Iso vivir ao límite, en plan, Xubi, chamar que unha invasión. Xubi, por exemplo, é un día moi axetreado no... Ai, que sigues, vale, Sí, perdón. sí, claro, son Vale, preguntas vale. para meter a xente en contexto. Por vale. exemplo, Xubi, levas un día fatídico, non tes tempo para absolutamente nada, e casualmente fixaches onte caldo, pero púsose sediso, é dicir, non o podes comer. Quedou o unto fatal. Quedou mal, quedou sediso, que non se pode comer. Que farías? Vivir ao límite. Ah, de comelo ou non? Comelo ou facer outra cousa que ti digas. Home, se teño fame, sí, se non vou ao bar. Tío, se hai caldo na casa, meu... Pero está sediso, Bótase auga. A ver, algo se poderá rascar, non? Un pouco. Botalle agua, especias, sempre soluciona. Fas un Pica, caldo así un pouco pimenta, máis pimenta. árabe, Tamén pero... podes facer unha lavativa con eso importante. Pode baixar todo divinamente. Irías ao bar, así de simple. Sí. E pensaría logo de Eso tomar é- 2 licor de ervas e logo o corpo se me entraría fame e se diría, veña, ahora sí, ahora como. Ou tómalo o caldo, vas agora a tomar o licor de ervas porque é un digestivo e vai che funciona de puta madre para que o caldo non che faga mal, ainda estándose diso. Bueno, os produtos non alteran o resultado. En plan, en que orden. Así que, da igual un que outro. Moi ben. Lidia. Contame. Mañá tes un casting importantísimo. Discando a que hora? Importantísimo. E claramente buscan unha rapaza con o pelo super longo, suave, terciopelado. E preparándote, daste conta que te botas un champú que che tiñe o pelo e che deixa horroroso. Que farías? Que faría? Ir igual. E defender o personaje, porque me van coller polo ben que actúo, non polo ben que levo o meu pelo. A menos que sea un anuncio de Pantene, aí xa non. Ou dos pitufos? Non iría, dos pitufos, pero non me quedaría blanco. De que color dixeches? Azul? Non No, sei. os pitufos. Os pitufos non me acordo que... Claro, es que nos Non teñen pitufos, pelo. digo unha cousa, Levan tería un gorro. problema, no, porque Non. nos pitufos non creo que fixeran moito casting, porque se o fixéramos xa chamarían a rubias, Pitufina. rubias, porque só hai unha. Entonces, como na gran maioría das veces pasa, os castings para mulleres son moi pequechitos en vez de, ¿no? Entonces, claro, intentaría tirar para adiante, defender o meu pelo rubio como se fora o mellor que tuvera na miña vida, real, sedoso. É dicir que si creen que está pocho, que é cousa deles, é a súa visión, que non é a realidade, que a realidade é que se leva. Que formales, mequemeques, a verdade que son Mira, respostas que faga, moi... prenderlle lume e quedar calva. Claro, que Por aí exemplo, tampouco que solucións atopas. Vivir o límite totalmente. Non sei. Hai unha mequemeque que agora mesmo está querendo vivir ao límite. Por que? Quen? Poñamos un contexto para a xente que non está aquí. Sí. Que é que Carlos hoxe obrigounos a poñer uns plásticos nos pés. Hai certa mequemeque que está asomando a punta. Ui. A ver, isto é moi triste, vale? É dicir, Pero estamos... Sube a perna, sube a perna. Tarán. a ver. dicir, pero canto de vivir ao límite é de repente meterte unhas calzas para entrar nun estudio porque... Contexto. A ver, Carlos, contanos o teu contexto. Contexto. Vivir ao límite é que Contexto. te colla Carlos sin elas. Vou abrir Contexto. a punta, non te preocupes. Contexto. Hoxe chove.
Hoxe chove. Cando non chove. Cando non. E claro, os zapatos van todos enlamados e xa aquí no estudio pois tamén xa hai merda abondo e claro, que pasa? Que cando entras con auga enlámase todo e despois queda todo enlamado, aínda que parece mentira porque é un estudio, pero Tía, queda parece todo que enlamado. vimos do medio do monte, literalmente. Pero queda todo enlamado e despois métese a merda nas Eso rodas da cadeira de rodas. Eu xa Eh, comentei, unha para o mierda. Eso sí que próximo- vivir no límite, eu polas para o próximo rodas. día traio Pantuflas. Pantuflas. Eh. Traio unhas zapatillas de casa como estas, precisamente. Das chegado hasta arriba. Ai, no. Toma, vaya. Guau, Vives ao pantufleiro. límite da túa flexibilidade. Vivo ao límite de romper. Como diría na casa, es jasarse. Non sei se vos traedes situacións de vivir ao límite, por exemplo. Home, hai moitas. Por exemplo. Sí. Xa empezamos aquí en Santiago, obviamente temos que vivir o límite, non ir por aí sen paraguas, Sí, por exemplo, hoxe, nos. Sí. por exemplo. No, Menos Martín. Eu xo vi tamén. Eu trouxe. Ah, ti tamén truxeches. Sí, pero- Ah, que mentireiro. Pero villen sen abrilo. Ah, Que iso é peor. É peor, moito peor. Telo e non abrilo. Eso é Lo que ser... había que villen andando, pois é que o vento que vai. Non iba vento ningún. Bueno, sería pola tua zona, eu sí que tive Pola vento. tua zona, é a mesma. No, pero camiñar sí que tive vento, joder, dice, Pero capucha. que nos traes logo de vivir ao límite? Home, a ver, é que depende, hai diferentes puntos de que queres exemplos ou o contexto de por que a xente cree vivir No, ao límite. Eu quero Como que me concepto chantes o que tes aí escrito. Ti fai o traballo a casa. É dicir, que tes? Que Que tes aí? trouxeches? Que tes aí? Home, teño moitos puntos. A Porque ver, logo, por para exemplo. mí o de vivir ao límite se de convertiu como algo como un pouco de crisis de idade incluso, de que xa quere a xente en plan un pouco de ter instinto de sentirse joven, ese como complejo de Ajá. Peter Pan, un pouco así, Sí. penso. É que ao final, incluso ahora, incluso cas redes sociales e todas estas movidas están creando máis retos virales e todas Claro, esas como un movidas. rollo que antes vivir ao límite era unha cousa e agora que nós consideramos vivir ao límite a Claro. veces unha mierda pinchada nun pau. É dicir, vivir Joder, ao supoño límite... que na República cando estabas aí oculto do franquismo, pois Eso sí que era Era moi E é un ruim. pouco ao límite, confirmamos. Pues- confirmamos. É dicir, que confirmamos, comparamos ahora. Ti ves vivir o límite, ver como medras en anos. É dicir, como a batería se che vai acabando. Unha mezcla que sigues facendo en cousas, pero hai outras que incluso co paso da vida os tomas como menos relevante. Sabes, por exemplo, o mellor cando empecé co carne ir a 140 pola autopista non era moito vivir ao límite, pero para min agora, ou ao revés, era máis vivir ao límite, pero para min agora é o meu día a día. Ah, moi ben. Xo vi estas cousas, non se digan. Pero porque é unha teoría. Esta non é unha É unha mensaxe da autoescuela. DXT. É unha autoescuela, teño que admitir que antes no momento podías adiantar cun margen de 20 km por hora. Sí, é Entón, certo, é de verdad. 120 a 140. Ahora non. Toma, xubi uno ao mundo cero. Pero eu creo que non era Pero superando a mí me o límite de velocidade. Sí. Sí. Sí, Era, podías, si ti podías, ibas a eh. 120 e querías adiantar, podías ir a... Creo Sí. que eran 10 kilómetros máis, non 20. Nin unha nin outra. Non é verdad. Martín, pero hoxe estás por tocalo A que- carallo un pouco. A que non é verdad? Sí que podía superar o límite, pero non en autopista. Ah, En por estrada convencional, sí. Pero en pois autopista pareceme supónse máis que xa- peligroso, teño que Sí, dicir. pero en autopista supónse que xa tes 2 carriles. Bueno, claro, ten Claro, sentido. se és unha ambulancia tamén, porque non é normal ir a máis de... Unha ambulancia pode saltarse un stop, pero non o límite de velocidade. Dis. Pero ti queres, profesor de E, autoescola. a policía, a Guardia Civil, Se é para ir tomar o café, poden facer o que lles dé a gana. era o que che iba a dicir eu, a min sonábame ese punto. Sonábame ese punto, porque sí. Que máis hai de vivir ao límite que ti vexas, claro. Por exemplo, comer no Gastov. O Gastón. De que me sona a mí ese? Ese non é de Ratatouille. Es buena mierda, Eu o si te platos Gastón. combinados, jova mítico. Ah, sí? Sí, que sí. en área central. Que che fríen as patacas no mesmo sitio que o pescado, no mesmo sitio que a... Que rico. O sea, como sitio de fritanga por excelencia. Ah, Eu pero creo Gastón que- non é o de Ratatouille. No, No. É o de Ratatouille, sí, pois Gastón. pode ser que se chamara o Gastov. Algo Segurísimo. parecido, pois Era o eu- chef. O chef Gastón. Pero é o chef. É o restaurante, non? Tamén é verdade. Pois a mellor fai un guiño eso. Pois Pero o sí, restaurante pensaron- de alta cocina non. Claro, os de Home. Pixar se inspiraron nese Claro, restaurante. nas ratas que había Imaginaste, había. a ver. Mira, a ver se nos está escoitando o dono. No, do no, Gastón. no, que teño que dicir unha cousa a favor do Gastov, é que antes tiña mellor calidad que agora. Pa min antes, claro, o Traspasaron. precio era xusto coa comida. Agora o precio non é nada xusto coa comida. Claro, non é sabes? tan equitativo. Non está onde ten que estar. Que consten, a última vez que fun a comer ali, teñen aí nos aseos dispensadores de cepillos de dentes. Epa! Eso non E hai había que en pagar. ningún local, Hai que pagar por... Home, claro. Sí, Ah, creo por que cada tedes unha dispensador. fichita ou 50 céntimos ou Amigo. algo. Como os condóns. Sí. Sí.
É unha protección Ou bucal. como... Ou, As dúas son proteccións bucais. Sí. ves, pois mira, ahora estou me acordando que un día vivía ao límite non levando compresas nin tampóns no bolso, baixou unha Ese é regla un límite para as mulleres. e coñecía un bar que nos aseos tiña dispensador de tampóns. Dixen eu, Ah, caralludo, pois. veume caralludo. Eu vivo moito ao límite nese sentido, confío moito en que conozo o meu O teu período. corpo xa. Sei perfectamente cando me vai baixar, que suelo acertar, pero aí vivo moito ao límite. E tamén cos iogures. Cos yogures. Sí. Cos iogures. Pero Sabes vivir cando o límite caducan? de caducar. No. Digo Ou canto que estés en casa. Eu vivo moito ao límite cos iogures, porque eu, unha, si son bebibles non os agito, Ajá. eso é vivir moito ao límite, Non agitar un yogur. Ou leite de vegetal. Por exemplo, Horrorosidade. 2, bebo ya auga que teñen por riba, Que asquerosidade. sabes? Eu tomo, Que eso hai eu xente tomo. que di que eso é tóxico, non sei que, non sei cuándo. Eu nin o mezclo co resto do yogur. No. Eu bébome eso. Ai, E 3, ai. son das que vive ao límite confiando en que a fecha de caducidade está mal posta e que é un engaño, que van volver o yogur de volta e lle van cambiar a tapa con outra fecha de caducidade. Confío neso completamente. E ese yogur tómomo pasada unha semana, pasada 2 semanas, quizás. Eu abro, chupo o suero, digo, sabe igual de mal que sempre. É o momento de tomar o yogur. Por sorte, non pon caducidade, pon consumir preferentemente. Preferentemente, Por eso ou mismo, preferentemente, preferentemente orientativo. Aí xoga. eu agradezolle a amabilidade de sugerirme eso, non de obligarme a non consumilo antes de ese momento. Entonces eu tomo eso super en serio. Consumir preferentemente, grazas, non vai pasar. É como os ovos de corral, en plan, non te põen unha marca de caducidade e tomas cando... Pero dos ovos podes mirar ben cando si están malos ou están Home, sí, a priori todo botándoos se nunha flotan ou auga. non. Efectivamente. Ese é mano de santo, efectivamente. Eso é así. Pero sí, os yogures son tamén igual, co do liquidillo e teño margen. O sea, que caduca uns días, pois, bueno, malo será. Malo será. Hai que aforralos. Hai que comelos. Tío, É como do cocido que valos preguntabas tirar. antes. No. Pois como do cocido de antes. Que decías? O de que me preguntabas do cocido. Horroroso eso, é malísimo. O qué? Nunca O do... Home, se me dá arcadas ou algo, vale, pero... Algunha cousa máis? Sí, Ai, non, sí. non seguir as flechas do Ikea. Pa diante... Eso é vivir ao límite, Ikea solo podes ir nunha dirección. Solo, es que Ir, non che comer permiten a- que te olvides algo. Eu, de repente, olvido algo e síntome mal por ter que ir en dirección contraria. Só podes comer ir dirección ás albóndigas. Punto, pelota. É o que hai. E aos pretzels. Non, Sí. non hai volta atrás. Aí sí que non hai volta atrás. Eso é como unha secta. Ti entras, e entras, e sigues entrando, e despois hai un ascensor que solo sube, outro que solo baixa. É verdad. Nadie entende absolutamente nada. Nada. Ai, tal cual. Algunha cousa máis? Sí, home, tranquilo, Estás aí dudando, en plan... No, "Ai, digo alguna porque está moi de tranquis e queda pouco tempo Canto de queda programa. de programa? Ai, 10 nada. minutos. Mima. Eu E teño quedas aquí... ti. Temos tema, sí. Sí. A mí o que pensaba moito cando ia a Coruña, os anos pasados, que claro, co dos abonos de Renfe e todo isto, sempre se petaban os trenes. Sí. E claro, a veces me colla en plan o asiento do pasillo. Pero claro, Xogar, chegaba eh. e topaba libre o da ventana. Era Eso- a satisfacción eso de xoga- vivir o límite de quedarme na ventana de que alguén me dixera de repente, Ese meu acento, ese me asento. Levántate. Ah, perdón. Y el otro en plan de... Pero vivías ese riesgo. En plan, y el otro en plan, no lo sabía. Sí que lo sabías. Pero Pensé que aguantando. outra cousa peor, que era A ver. nesa época a xente que subía ao tren sin billete, Bueno, tamén. xogando aí muchísimo. A ver, de pasear así todo un pouco... Para que che viñera aí o tipo do Polar Express a dicirche, ti que? O Tom Hanks, ese. Ti que? Claro, había moita xente que o facía, porque claro, a xente collía tickets como se non houbera un mañá, como se fora papel higiénico, e a xente quedábase sin billete. Oi, vivir ao límite collendo o ticket que non é o abono que non che toca no metro. Non é a mítica, non? Teño ido a Barcelona e teño collido o ticket que non é o meu, de jubilaos. Eu estiven así uns meses É hasta que máis me barato. multaron. Eso lle dicía eu a revisora. A mí pasou meses facendo eso hasta que me multaron. Nada, eu pero entraba con moita confianza. Aguantei Teño, moitos até meses. morada, Sí. teño entrado incluso a par, en plan de ir pegadito ao meu amigo e entrar a capá, xuntas. Había moita técnica, Porque ahora si te despistas, cimbra chacacha, porque cerran rapidísimo. Pero Ni va, que son guillotinas. Hai que ir moi empegado, hai que ir pegadísimo. É unha técnica, eso é... Eu aí vivía ao límite tamén nesos momentos. Eu tamén me acordo, falando desas cousas, as de no aeroporto de Madrid, que agora é un tren, Sí. que as vallas que teñen son altísimas. É que... Para que non fagas parkour. 2 metros ou 3. Para que non, Parkour. non seas capaz nin sequera de saltalas.
E É máis fácil saltar a valla de Melilla. El tema é que sí, sí, ten menos pinchos. E claro, ti chegas ali sin o abono, porque había que compralo previamente, estás atrapadísimo. E claro, a xente vai con maletóns e non Efectivamente. non se facilita. No, Non é eso tan fácil el giro así de... Non digo eu que Ojalá. a maleta pasara primeiro por arriba. É que son 7 e pico. Tal cual. Algunha cousa breve máis? Breve cousa. É o que estaba falando tamén pensando, vivir o límite, o dos Guinness do récord é vivir o límite. Depende cal. Pero bueno, ao final é como unha superación Eu sí, de eu opino, vivir o límite de cousas aínda que sean absurdas de andar con Por ejemplo, números de hula hoop a vez. Estou de acuerdo. Eso, bueno, pero hai outros. Eso vivir o límite. Vives ao límite porque non vives cómoda. A narices non vives cómoda. Pero A persona é un que ten sufrimento, bueno. as uñas máis largas do mundo, claro, Claro, estás pensando neses. que movida, sabes? Explícome. Unha persona que ten máis plantas na casa. Claro, Eso vivir o límite. vives pa elas. Eso é Vives vi- pa bueno, elas. sí, estás Eso é vivir no paraíso, Estás Xavi. condenado, pero estás condenado Ese como vivir unha no presión paraíso. constante. A movida é que hai xente que se dedica a conseguir los Guinness World. Entonces entendo que viven pa eso, por y para eso. Esa pregunta, quen carallo compra esos libros? No. Eu non coñezo a nadie. Tes libros deses? Sí, É un plan, Sí. os atopo na Sí. biblioteca. É unos Sí, sí, que vives ao límite. sí. Sabedes que Wow. a persoa que Cuidado, máis vale. récord Guinness ten é español. A dis? É o tipiño. Sí, sí. Que ten máis serio? Guinness. Que ten máis... E de que? Dedícase, Es que, espérame, calquera con achada Sí, sí, tonterías, de tonterías. facer máis huevos fritos por minuto, unha movida destas. Cousa, ou de correr con máis peso facendo sentadillas. Eso non é unha cousa así. tontería, eso- Non sei, Joder. é que non se sabedes, pero hai nada fixáronse aquí con Jesús Vázquez como presentador. Perdón. Sí, sí. Dramático. A ver, desarrolla. Sí, sí. Nada, simplemente eso, viñeron a facer o... Pero o onde na Cidade da Cultura, ou que? Na Cidade de Cultura, no, en Madrid. Ah, bo. Bueno, Bueno, vale. estaban ali rompendo récords sin Ah. parar. Por exemplo, unha nena que era dar voltas sin parar, sabes, mítico isto na barra. Vum, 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 A ver cantas daba, e cousas dese Buah, estilo. eu a esa mierda iría, teño que dicir. Non A a ver, conseguir pero- nada, A ver, Imagínate, en plan, dúas voltas, non nin te aproximaches, pero bravo. a joderlle a vida. Teño Guinness World Record de joderlle a vida os que están ali. En plan, bravo, bravo. Persoa que máis se presenta a un récord Guinness e non o consigue. Tamén. Eso pode ser moi bon. Podría, é que ten que haber Guinness World Record de calcara mierda. E ti traes cousas de vivir ao límite. Sí, a ver, entre as que vos contei teño algunhas máis. Por exemplo, miña nai considera que eu vivo moi ao límite por andar descalza na casa. O que sei, eso tamén Por cada os un catarros. cas súas movidas, efectivamente. Ti crees que é verdad? No. Eu tampouco creo. No, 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 no. Eu creo que se engana. Eu collo catarros despois de unha época moi chunga de traballo ou porque cambios de directamente temperatura moi cambio, bruscos. efectivamente. Claro que Sí. un virus e xa está. Sí, Claro. efectivamente. Ou, por exemplo, algo que eu vivía moito ao límite, pero ahora xa deixei de usalos, era, ollo con esto, quitarlle o USB ao ordenador sin avisalo previamente. ¡Qué loca! É dicir, Eso sí que é loquísimo, ¿eh? Isto era un drama, a miña profesora de Peligro, tecnología volvíase loca. Loca, Mi loca, má, loca. jugando con fuego. Despois, arquivos corruptos Que decía eu, aparecen aí. no, pero a movida encriptados. era, eu facíao con ansia de que sucedera algo, tipo que salira un bicho rollo, que haces, tipo, a toupa de Animal Crossing, sabes, en plan, como se che ocurre, dando matabarra, sabes, como se che ocurre apagar sin guardar o xogo, non podes facer isto, nunca pasaba nada. Os archivos do USB seguían no USB e o ordenador non decía, ai, Pois eu imaginábame o tipo de Parque Jurásico de Pois molaría cando quitaras o tal e no, te Sorpresita. estoy observando. Sí, algo de esa movida, pero nunca sucedía esa mierda. O, por ejemplo, sin querer, hai veces que tomo café demasiado tarde. E iso para min é vivir ao límite, porque eu durmo mal e xa me jodín o día siguiente. Explícame. Eso é idade, Lidia. Claro, É idade. vivir ao límite é ser maior. Estamos falando desto, ¿no? É o que un pouco- xusto o que É como- comentaba ao inicio. Ya. Sí, Ou, por que ben exemplo, Xogando así fiado, un que pouco ben que influye. fiado. tamén, para min, ahora mismo, vivir ao límite é non ter na casa. Na nevera, atención. Bueno, na nevera non. Pasta, é importante ter pasta na casa. Na nevera. Atún, non, na nevera non, pero digo, non ter na casa, na cociña. Ah, vale. Pasta, atún ou queixo. Non sei se me explico. Produtos de primeira necesidade. Produtos de... Efectivamente, para min é vivir ao límite, non ter esas movidas na casa. Para min é vivir ao límite. Pode ser. Son importantes. Sí, sí, sí. Eu corroboro. Concordo perfectamente. Sí. E eu ahora mismo estou vivindo ao límite. Ou, por exemplo, quen Teño. non pon despertador?
Eu conozo varias personas que non poñen despertador e Vai a traballar. fíanse totalmente de que se van a despertar a esa hora. Teñen menos de 80 Mismo. anos. Sí, Ah, pois sí que me sorprende. tiven que pensalo, pero sí. No, Porque sí. eso é moi de vellos, No, por No, meu exemplo, pai é moi así, de que se desperta antes da alarma. Está Pon, máis pero sempre cerca dos adiántase. 80 que dos 20. Home, sí. pero viven Pero ao cando ia a límite. traballar, nunha hora que está jubilado, non vai poñer a alarma para despertarse. Bueno, Para ir a pode andar, ser. para ir a andar polo campus. Para botar un Claro. Duolingo ou algo así. Totalmente. Ah, e poñerse Spotify, sí. Ahora utiliza Spotify. Como? Meu pai. Pa que? Para escoitar música. Que Para que se utiliza Spotify? Claro, pero non entendo. Que pasa? É o que fai polas mañás, ahora que está jubilado. Ah, escoitar Spotify. Spotify. Ah, Ou, por exemplo, non sair da casa, o sea, sair da casa con menos dun 10% de batería. A mí eso parece ser un auténtico kamikaze. eso sí que Nos sí, tempos sí, de ahora, confirmo. Sabes? Ou, por exemplo, non usar o GPS, que me estás contando. Eso é aventura, eso é máis Eso é divertido. ir á aventura, non teño tempo para eso. Eu Eso- perdo máis hasta poñendo GPS. É dicir, non vou vivir a ese nivel. Pero da batería é totalmente certo, Sí. Seguramente xa un nome clínico para esa sensación. Probablemente. Igual que a de cando non atopa o móvil, que xa ten nome, pois o mesmo. Sí, un pouco vibración fantasma. Sí. Eso sí, é. sí, Sí, esa como movida. cando perdes, cando champutan un miembro e tes a sensación fantasma, non? Sí. Que din que é un miembro fantasma, que pasa un tempo hasta que deixas de sí. sentilo. Se Toda che esta poñen movida. un brazo de mentira e de repente lle dan un golpe e pensas que é o teu. Chega hasta aí a adicción, non? É como Sí. que de repente non leva o móvil e faltache algo. E despois, última cousa que vos vou dicir, eu vivo ao límite non invertindo en criptomonedas, vendo o panorama. Arrepínteste de con 9 anos non ter invertido en Sí. terrenos. Admito esta movida, xa estou en este punto da miña vida. Vou non facer? Non sei. E a mítica de que te Pero- atopas eso con 20 anos e non tes 3 pisos e cousas así, que dis, que fixen eu ca miña vida? Pasan os Efectivamente. anos, vivo aquí ao límite, intentando, non sei, cotizar. Por Facer un plan de exemplo, pensiones. entre outras cousas, non? Eso, imos vivir ao límite os millennials, sí? Cando cheguen os 74, cando nos queiramos nos xubilar, e digan, Es que a movida é esa, a movida é que ti sintes, eu, por exemplo, digo, estou vivindo bastante ao límite, pero hai algo deso que me pon. Non sei se me Esa explico. adrenalina, un pouco O así. sea, é como, por exemplo, co tema que isto sucede a min moito, de repente o coche márcame reserva. canto durará? E eu digo, ai, eu creo que me chega. Si, son moi optimista, pero porque hai un punto de adrenalina. Hai un punto de decir, isto é moi excitante. É dicir, pódeme pasar calquer cousa, pero vou chegar a tal sitio. Despois, chego ou non chego. Unha vez non cheguei, liouse pardísima. Pero imagínate que chego á gasolinera e non lle boto todo o que teño que Pero botar. ti és un psicópata. Botolle 20 euros. Botolle 20 euros. Para que volva a ter ese Pa que subidón. pa volverte no subidón. É porque non teño tanto carto como para estar botándolle sempre 57 euros ao depósito. Non sei se me estou explicando, pero esa sensación de que ao final nós tamén como millennials vivimos ao límite moi a nivel generacional por este tipo de cousas, como que sobrevivimos constantemente a situacións de mierda. Non sei se me explico. Sí, a min eso recordaba meus tempos mozos Me cando comentado. botaba 5 euros de gasolina. Pero non me caía a cara de vergonza ni nada, Eu sacaba meus 5 euros e dicía, 5 euros. Toma. E con Tan estos feliz. 2 céntimos por mi un clorofila. Non teño máis, son pobre. Sabedes o que é vivir ao límite? Contanos. Que só queda nada, menos de 2 minutos de programa Moi e ben. se finí, Guau. acabouse. Sí, xa está. Temos que facer unha cousa antes de que acabe o programa para demostrar aquí que vivimos ao límite. Por exemplo, Por favor, medo me dá. probar as galletas caducadas que levan aquí máis de 7 anos. Pero non están aquí ahora mesmo. Como que non? Esta, Aquí. por exemplo, ten que estar caducada. Pero vas romper a caixa. Mira, do 2012. Ai, no, está do revés, claro. O 24. Claro. É coreano, escriben ao revés. O 12 do 5 do 20. Claro, non De- está... non están O sea, caducadas? está caducada, pero non de fai moito. Decir, para mí isto non é de fai moito. É de junio deste ano. Iso No, non é deste nada. ano no, do Sí. ano pasado. Do Maio- 20, vamos, xa os probamos en directo. No, de arriba no, por abaixo, por abaixo. Por abaixo. É que hai que aproveitar as caixas que costan un ollo da cara. Pero estás de acordo como produtor que isto podemos facelo? Sí, a ver, é moi despacio. Xa jodín.
Xa jodín. Pero demostramos, sabes- demostramos en directo que, Ti- que vamos ao límite, Ti nós. sabes que nós xa probamos esas galletas e non só iso, demoslas aos nenos. Isto non se conta en directo, Carlos. Que estos nenos son de Arzúa, joder. Demoslle galletas caducadas a nenos. Sí, de pero Arzúa. nese momento non nos sabíamos para nada. Eles dixeron, queremos galletas. Démoslle con toda a vontade do mundo, con todo o corazón, e E estaban... estaban pochas. Pero bueno, xa dicíamos nós que sabían raras. Ibi. Ai. Pero estos son jumpers. Sí, máis ou menos. Mira. Toma, Xavi. Si A queres ver. probar. Pero non sei, Martín, que Tira, Lidia. Epa. Facede SMR. Mimas tan caducadísimas. No, espera, ao principio ben, pero ao final Tan sabe a resesas, mierda. tan Ao final resesas. sabe a cando o leite está pocha e salen grumos. Que está pasando aquí? No programa anterior comendo unha rosca, este comendo galletas caducadas. Pero está No, buenas. este programa no, porque este é o número 3, Lidia. É o número 3. Aínda hai outro programa por medio. Hai que comer de todo. Tan resesas, non como máis. Pois nada, Confirmamos. meques. Estamos comendo galletas caducadas. Desexamos vos o mellor. Despedimos xa o programa número 3 do Exército Meque. Encántame poñer esta voz. Que é do Simpson, por certo. Sí, unha cena cariñosa. Algo romántico. Sigue. Corre, plátano. Por vou me despedir así, vale? Pues nada, moitas grazas a todos e a todas por escoitarnos unha semana máis. Gracias a Xubi, gracias a Lidia, a Martín, de estar detrás aí dos micros e dos botóns. Non sei pa que se comendo esta mierda. E, preto, o mago, o director da escola de Hogwarts. Pues nada, 20 puntos para Slytherin. Nada, sede moi feliz. Mua. Yeah!